que han empezado ahora. Buf, buf, que han elevado ahora un nivel lo que acabamos de escuchar aquí dentro. Bueno, deixádeme que comence como comenzan estas cousas, non? Cos agradecementos. Grazas, Adri, por esa presentación tan cariñosa e sensible como ti mesmo eres. Grazas, Irene. Grazas, Irene. Non vos vou a dar as grazas por estar aquí, porque eu sei que como mulleres comprometidas e como mulleres de partido sabíades que hoxe había que estar aquí. Pero sí que te agradezco, compañeira, a ti especialmente, mirándote ademais os ollos, como pos o corpo por nós. Grazas, grazas e grazas. Son nai. Aparte de muller, son filla, pero son nai de dúas rapazas que andan por aí. Só por eso, só polo presente e polo futuro, por poñer o corpo polas mulleres, Irene, por aguantar todas as mezquindades que tiveche que aguantar, por apoiar e comprometida, exemplo, un exemplo para min, compañeira. Pero cuidado, cuidado, que vou a falar doutra grande. O capitana, mi capitana. Eu sabía que tiñamos unha grande secretaria xeral, porque para coller o partido, no momento no que no colleu, co traballo da formiga e coa fortaleza da leona que está facendo Ione Belarra, de verdad. Pero é que... Pero ademais mirade, hai unha outra extensión que eu comprobei, a extensión persoal. Nun momento difícil para min, porque isto non é fácil, as túas chamadas, Ione, o teu acompañamento, o teu arrope, o teu cariño, sabes daquela chamada nun momento difícil, previo ao debate, que agradecerei e levarei toda a vida comigo. Gracias, Ione. Pero ademais, xa que estamos así, vidas arriba, e que estamos nun momento sentimental, que vamos a entrar polos momentos sentimentais, porque son os que máis nos humanizan, ademais destas dúas grandes, eu quero lle dar as gracias a un montón de xente que hoxe anda por aquí. Todo un exército de xente que fai posible que esta campaña humilde, de poucos recursos económicos, pero de moitísimo compromiso e convicción, se esté levando a cabo ca mellor ferramenta que temos, que é a ferramenta da dignidade. Gracias, compañeiros e compañeiras, por non deixarme camiñar soa. Grazas. E agora vamos ao lío. Por fin, papeleta de Podemos nas urnas. Claro que se pode. Papeleta de Podemos nas urnas. Mirade, hai unha anécdota que fai días vivín diante de Irene, que fixemos unha reunión da militancia galega, e unha compañeira se levantou e dixo, así ela, con toda a humildade e con todo o convencemento, jová, por fin vou a poder votar a Podemos, porque levo 10 anos en Galicia sin poder coller a papeleta. Pero o que é máis, que a min ademais isto sorprendeu-me moitísimo porque o referenciou moi ben, o que máis é que cada vez que iba á mesa dos diferentes procesos electorais tiña que buscar calera, porque cada vez éramos alguén diferente. Efectivamente, deixamos todo o caudal do noso espacio a un montón de alianzas que ningunearon, que desprezaron, hai que decilo alto, e que nos quixeron invisibilizar. Somos Podemos e imos como Podemos Alianza Verde.
Pero non é unha cuestión somente identitaria, non é unha cuestión dunha bandeira morada que tanto orgullo nos dá, non é unha cuestión dunhas siglas, é unha cuestión dun proxecto transformador, valiente, e que, como moi ben dixeron as miñas compañeiras, di o que outros calan e comprométese definitivamente co único contrato que coñecemos, que é o contrato coa cidadanía, con todas vós, con todos vós. Ese é o noso contrato. Non somos políticamente correctas porque somos socialmente correctas. O importante aquí é o social, é a cidadanía, sodes todas vós. Que significa que decimos o que outras calan? Bueno, pois as compañeiras se me adiantaron. Vamos a poñer un exemplo. Taxa Ortega. É unha batalla contra alguén? Non. É unha cuestión de xustiza social, é unha cuestión de xustiza política, é unha cuestión de xustiza fiscal. É que quen máis ten, máis pague. Porque creemos na solidaridade, pois unha reforma fiscal é a principal medida neste momento de solidaridade. Mirade, con a taxa que lle chamamos taxa Ortega, por referenciala, se poderían recaudar anualmente en Galiza máis de 1.600 millóns. A quen afecta? Pois a xente, nin a ti, nin a min. A xente como Ortega e a súa familia, a xente como Escotec, a xente como a familia Jove, a xente como García Pardo, que vamos a falar un momentiño de quen é García Pardo, para que saibades, ademais, como se van algunhas fortunas neste país nostro. García Pardo é o executivo da empresa Grenalia. Que é a empresa Grenalia? Ai, como soa xa. A empresa Grenalia é unha empresa que se dedica á instalación de macroeólicas. Quen traballa para a empresa Grenalia? Quen é a directora da empresa Grenalia? García Mato. Quen era García Mato? A exconselleira de Medio Ambiente, que xa hai que ter vergoña. E que está facendo a xunta do PP con Grenalia, con García, con Beatriz Mato e con o señor García Pardo? Darlle o máximo número de concesións das instalacións de parques macroeólicos. Necesitamos nos parques macroeólicos? Estamos nos en contra da enerxía eólica? Claro que non, como enerxía sostible, como enerxía do futuro. Pero de verdad, o din as plataformas, enerxía eólica sí, pero non así. Non ca destrución do noso territorio, non sin valorar o impacto medioambiental, non sin destruir o mundo rural. Fixádevos ata que punto que nos acabamos de enterar que os informes do impacto medioambiental, hai probas moi fundamentadas de que o están facendo as propias empresas de instalación das macroeólicas, Grenalia, e con elas a exconselleira do PP. É unha vergoña porque mirade, todas esas macroeólicas non deixan beneficios para o país e, sin embargo, aguantamos con todos os perxuicios. Temos superproducción eléctrica en Galicia, isto é un potencial, superproducción eléctrica en Galicia e, sin embargo, temos a enerxía máis cara do país. Os galegos e as galegas son das cinco comunidades que máis pagan a enerxía eléctrica, que vai no teu bolsillo, no teu, mentras vai para os seus bolsillos, para engordar os seus bolsillos. Volvemos a taxa Ortega. Anualmente, 1.650 millóns. Mínimo, con unha reforma fiscal a altura deste país. Imagínate. Que se podría facer con 1.600 millóns anuais? Que se podería facer? 2.000 millóns lle recortaron só a sanidade pública. Sabedes o que está costando eso? Hai que decilo alto e claro. Vidas humanas. Os recortes na sanidade pública se levan consigo vidas humanas.
Máis de 40.000 intervencións cirúrxicas en espera. Máis de 40 centros de saúde pechados. Seguramente algún de vos está esperando por unha cita para unha intervención. Seguramente moitos de vos e moitas de vos chamáchedes para ir ao centro de saúde e tedes que esperar semanas ahora. Semanas para que nos vexa o médico de... Máis de 9.000 persoas esperando pola súa primeira cita en saúde mental. Saúde mental, por favor, conciencia, sobre todo nunha comunidade na que temos o máis alto índice de suicidios. Por favor, conciencia. 1.650 millóns na lei de dependencia. Ningún só a residencia pública nestos 14 anos. Que faz? Cando xa non podes máis. Cando xa non podes cuidar a tua pai e a tua nai, porque os cuidados se che van das mans. Cando non podes cuidar a teu sogro, a tua sogra, que faz? Tomus vi, consellito de los amiguetes del PP. Non hai residencias públicas. Hai máis de 4.000 persoas esperando pola súa primeira valoración. A primeira valoración. Moitos van quedar no camiño. 375 días para esperar para a primeira valoración. 500 persoas morreron en Galicia esperando por esa primeira valoración. 1.650 millóns. Canto non farían aí? Canto non farían en educación pública? Canto? Julia, canto non farían en educación? Esos máis de 145 escolas pechadas, que por Dios van pola calle pechando todo, pechando todo. 145 centros educativos pechados, con unhos ratios do profesorado altísimos e sin convocar oposicións e crear máis postos para mestres e mestras. Canto non farían aí? Canto non farían aí? Canto non farían en ciencia? Canto non farían en investigación? Canto non farían en cultura? E insisto, non poñemos unha Galicia gris, que Galicia é ben bonita. Poñemos unha Galicia, poñemos a nefasta xestión do PP para que vexamos que Galicia temos por diante e por que Galicia podemos traballar, compañeiras. Temos que cambiar isto, e isto se cambia nas urnas. Bueno, e xa, para rematar, que xa creo, vos vou a contar, a mí me costou moito dar o paso, este paso. Era un paso de enorme responsabilidade, e non podo negar que eu sentí moito vértigo. Pero que me animou a min a dar o paso adiante? Ademais da convicción e do compromiso, que me animou? Bueno, me animou o apoio, non o hubera feito sin o apoio das miñas dirixentes, sin o apoio dos meus compañeiros e compañeras de Podemos Galicia. Borja, gracias. Gracias, gracias. Gracias, Borja, porque sei que a túa valentía e sei que a túa xenerosidade non é sempre ben entendida. Aquí, compañeiro. Gracias. Nunca hubera dado paso sin o acompañamento de todos e cada uns dos meus compañeiros de Podemos Galicia. Grazas a todos. Pero que máis me animou é que estou no partido máis decente do país. E isto hai que decilo alto e claro. Máis decente do país. Un partido que foi denunciado, investigado, difamado, e aquí nos tedes, cas máis limpas e as contas claras. As máis limpas e as contas claras. Somos Podemos, valientes, transformadoras. Decimos o que outros calan e vimos limpas, moi limpas. E deixádeme acabar xa con algo, perdoade, vou acabar como me lío, pero teño que acabar con algo xa moi, moi, moi persoal. Mirade, o día do debate, eu iba moi nervosa, podedes entender que non era un escenario que eu dominara. Grazas, corazón, grazas. E levaba fame ese día, levaba fame. Pero a salir do debate, xa máis tranquila, a miña filla maior, que anda por aí, me mandou unha canción. Estaba moi orgullosa do momento e me mandou unha canción que me dixo: mamá,
creo que esta canción representa moi ben o que facedes en Podemos, o que sodes en Podemos. O estribillo dice así: que no llegue a alcanzarnos la corriente polar. Podemos marchitarnos o arder hasta el final. Aquellos que dudaron desde su pedestal verán los mirlos blancos retando al temporal. Saiamos as calles a retar o temporal, compañeiras. Echamos as urnas. Se pode, sí se pode. Falar coa vosa familia, cos vosos amigos. Tiremos atrás o que están dicindo. Retemos ao temporal. Votemos a Podemos. O 18 de febreiro entramos no Parlamento de Galiza.